Míster, resultado, primeiro empate de Liga. Coméntanos un poquinho o tema do partido, un partido no que sí que hubo moitas ocasións por parte do Estradense, pero o balón hoxe non quixo entrar. Boas tardes. Bueno, a verdade é o que estás dicindo ti, tivemos bastantes ocasións de gol. É certo que empezamos os primeiros 20 minutos non estuvimos del todo ben, pero bueno, a partir do minuto 20 o partido foi noso. Tamén é certo que eles tuveron alguna ocasión no final do partido porque estábamos volcados, pero bueno, é que queremos gañar, queremos ir para diante, queremos ser valientes, bueno, lo que se viu un pouco no campo. Un encontro no que, indiferente do resultado, o equipo demostrou un gran xogo, onde tuvo moito carácter tanto arriba como na defensa, e a afición quedou moi contenta polo xogo do equipo. A pena é que non entrara ese último balón, que xusto despois se pitou o final, pero a seguir para diante. Sí, hai que continuar, fixemos un bo partido, hai que seguir nesta mesma liña, hai que continuar. As caras dos xogadores agora era de tristeza total, eso é bo, somos competitivos, queremos gañar, queremos ir para diante. Bueno, a verdade é que son as cousas positivas do partido. O malo é eso, que te vas con a cabeza un pouco gacha, que cando xogas ben hai que gañar. Siguiente visita, vais a Cangas contra o Londras, equipo moi complicado na casa, como a gran maioría nesta categoría. Como ves o encontro? Pois un clásico da terceira galega. Ir a Cangas é un partido moi bonito, foi un equipo que se reforzou moi ben, xogadores xente moi xoven, entrenan de maneira profesional ás 4 da tarde. Bueno, é un moi bo rival, un equipo que vai estar arriba seguro, para mí é un dos favoritos para estar na fase de ascenso. E bueno, un partidazo, especialmente coñezo a Gonzalo de fai moitos anos, intentaremos, bueno, preparar o partido da mellor maneira posible e intentar ir a gañar ali. Sei que é a pregunta moi repetitiva, pero unha vez máis a xente da Estrada, por cada equipo, a grada totalmente chea, algo moi especial e encima deixando moi boa imaxe en todo o equipo. Bueno, é o que comentamos sempre, a xente está enganchada, tamén están os xogadores facendo que a xente se enganche, están xogando ben, están sendo atrevidos, están arriesgando, están, bueno, ao final a xente eso gustalle, as gradas estaban a tope e a nós axúdanos moitísimo, a verdad. Moitas gracias. A ti.